María, como sempre, non poden faltar os libros para os nenos. Pois sí, neste caso traemos un álbum ilustrado, xa ves que ilustracións máis bonitas. Máis bonitas. Bueno, pois un álbum de ilustrado... De fácil lectura. Sí, que se titula A miña familia, 3 + 1 = 7. Bueno, eu creo que os nenos vanse perder un pouco, No, con esto das matemáticas que dicen que son decir, exactas. Tres, os protagonistas son dúas nenas e unha nai, que son tres. Cando a nai... Creo que non chega a ser marido, pero bueno mozo, sí, que mozo, sexa, sí, ten outro compañeiro, pois claro, serían 4. O que pasa é que van acompañado de outros 3 fillos, bueno, entón mira, pasan a ser 7. Dígoche que por eso 3 + 1 = 7. Isto é algo que está pasando na sociedade, claro, por eso é moi normal, dúas parellas que xa estiveron casadas, que teñen fillos por... Entón, creo que este tipo de contos veñen ben. A autora de feito di que, bueno, que isto está basado na súa infancia real, elas quedaron a nai e dúas irmás, a nai quedou viúva moi nova, e entón marchou a vivir a Ruanda. E ali, pois, bueno, outra familia, pero hai, é que non podo contar moito. Non me contes moito. Pero realmente o que quere dicir... Ni me digas como é o final, claro. Ás veces parece que o futuro está moi negro, e sempre hai algo que axuda a que non sexa tan negro, non? Non, claro. E eles son nenos, xuntanse, bueno, a partir daí pode... Eu creo que pode, pode axudar en casos similares, para axudar a entender unha situación, pero ao mesmo tempo, para calquer neno, pois ver que hai pois distintos tamén tipos de familias, porque queiras por que non... Entón é un conto que leva unha mensaxe, e aparte de eso pode servir casi como libro de autoaxuda. Estes tan famosos bueno, que aparecen agora, pero en forma de, en forma bueno, de conto. Bueno, quizá algúns nenos, pois sí, para entender algunhas situacións, non? Pois, para entender os distintos tipos de familia que hoxe en día se dan, e sobre esta... Non para entender os distintos tipos, sino para entender que hai distintos tipos, porque non nos fala de todos. Fala dun que pode pasar que non é o típico, non é o típico de familia. Pois xa saben que 3 + 1 poden ser 7, se leen este conto, e se ven estas fermosas ilustracións.